Ás 9 da mañá partirá do Complexo Deportivo da Fieiteira esta andaina, que forma parte do calendario estival de Ribeira dende que se celebrará a súa primeira edición hai agora 20 anos. Os 200 inscritos terán ocasión de percorrer os 50 km que discorren polos distintos paseos do municipio ou ben decantarse pola distancia alternativa de 30 km, posto que o percorrido se divide en dous treitos. A salida é no Complexo Deportivo da Fieiteira, como ben se ven facendo nos últimos anos, e vamos a pasar por todos os sitios donde ahora mismo a cidadanía de Ribeira pois se acostumbra a pasear. Que ven sendo paseo de Coroso, paseo do Touro, paseo da Ameixida, o paseo de Penisqueira e a Cobasa, a Tasca en Aguiño e o sendeiro do río Sanchanás, non? Aparte, como novedad, este ano vamos a aproveitar distintos tramos do Camiño de Santiago a orixe. Dese xeito, pois, damos a conocelo entre a xente que ven a andaina. Temos que pensar que ven xente de todo Galicia, e, bueno, pois é un xeito tamén de apoyar, poñer o noso grande area o conocimento desta ruta, non? Os interesados en participar poden inscribirse a través da web do Concello de Ribeira ou en msport.es. As inscripcións están en www.ribeira.gal, www.msport.es ou ben no teléfono de contacto do Concello 981-87-3646. Ademais, a Asociación de Veciños de Carreira e o Concello colaboran na organización desta cita Arousaneo, Protección Civil, Congalsa e as tendas de deporte Revolution e Estevez.